608. Y luego el otro es el 612. Manfrotto Nitrotech 608. Lo que llevas es esto, un pistón de hidrógeno que ajustas y lo subes con la rueda. Entonces es fortín, no es dos pasos uno de los otros. Bueno, exacto, aquí os calculo. Claro, pero intervención rollo 4, pues no. Pero vas ajustando hasta que la tienes. Porque nosotros como un cardán de estos Bo día. Bo día. Benvidas, benvidos, benvides. Moitas grazas por acompañarnos. Celebramos hoxe unha nova reunión, unha nova edición dos Premios Xerais. Pero hoxe, sobre todo, celebramos o 40 aniversario do Premio Merlín de Literatura Infantil. Seguramente non me equivoco se digo o aniversario dun premio que ao longo destes 40 anos se converteu na espiña dorsal da nosa literatura infantil. Foron 40 anos de esforzo colectivo e mancomunado. 40 anos de arelas, 40 anos de ilusión, 40 anos de expectativas. Son 40 anos alentando a literatura infantil e xuvenil galega. 40 anos facendo historia, 40 anos facendo historias. 40 anos de acompañamento, acaroado ao pé dunha literatura infantil e xuvenil en estado de abrente que daquela e ao longo de toda a década dos 80, cando se creou o Premio Merlín, librara únicamente 101 títulos. Como refiro con máis detalle nese artigo titulado 40 anos de camiño que tedes na revista conmemorativa depositada sobre as vosas cadeiras. O veredicto do Premio Merlín de Literatura Infantil e Xuvenil naquela primeira edición de 1986 enchía de esperanza o camiño. Sementábao para que abrise, sachando nas extremas a cada nova edición, para ensanchalo e para que medrase coa forza dun proxecto editorial anovador e impetuoso e dun tempo desexoso de cambios. A gañadora daquela edición inaugural foi unha muller, a escritora Úrsula Heinz, coa novela titulada A casa abandonada, un libro que vendeu case 9.000 exemplares. Desde aquela, o Premio Merlín, como a colección que o abeiraba, filtrouse entre as mesas das aulas e as mochilas dos estudantes, filtrouse entre os andeis das bibliotecas, filtrouse por debaixo das portas das librarías, filtrouse por debaixo das portas das casas e das familias e, sobre todo, filtrouse como ese sol discreto que racha a néboa nos soños dun país capaz de erguer unha cultura de seu, imaginativa e poderosa, crucial na construción dunha sociedade lectora. E esa capacidade para filtrarse, para enchoupar unha sociedade, quedou rexistrada como unha radiografía, e continúa a facelo, nas faíscas que prenden na ollada dunha nena ou dun neno que remata e pecha un libro, nese sorriso cómplice e imperceptible da lectura que aniña para sempre e como un faro invisible dentro dunha cabeciña cativa e mol, balizando os marcos que guiarán o seu futuro. Por certo, algunhas desas cabeciñas que no seu día leron na escola os libros premiados nas primeiras convocatorias do Merlín, fosen da autoría de Úrsula Heinz, Agustín Fernández Paz, Fina Gasal de Rei ou outras, tamén foron quen, anos despois,
e tecido parte do periplo da vida de gañar o Premio Merlín, respondan os nomes de Érica Asmorís, Andrea Maceiras, Antonio Manuel Fraga, María Canosa, Leticia Costas ou outros. Xa que logo o círculo está completo, pero nunca pechado. O círculo continúa aberto porque en Xerais traballamos desde o agarimo a literatura infantil e juvenil, desde a reivindicación da súa dignidade, da súa dimensión xigantesca. Estábamos en 1986 e 10 anos despois da súa creación, en 2006, o Premio Merlín de Literatura Infantil e Juvenil desprendeuse do seu segundo apelido para se converter nunha cita únicamente para a literatura infantil. En realidade non se trataba dun divorcio, senón dunha rica convivencia de feito. A traxectoria do galardón bifurcábase, creándose tamén o Premio Jules Verne de Literatura Juvenil. En Xerais non dubidamos de que tanto a literatura infantil como a juvenil serven para facernos máis felices e tamén máis conscientes. E, por suposto, máis dialogantes. Porque, como dixo Bernardo Achaga, citando a Salinger no seu alfabeto sobre a literatura infantil e juvenil, os nenos e nenas nunca falan cos adultos do que verdadeiramente lles importa. A literatura infantil e juvenil serve, por exemplo, para compartir as preocupacións universais de Samira e sentir tenrura por ela. Por Samira, unha nena palestina que naceu nun libro infantil do escritor Hafiz Abdel Quadir, que hoxe probablemente estará morta. Estará con bastante certeza abrasada entre as cinzas do que noutrora foi un libro e hoxe son borralla que conforma a pegada brutal do xenocidio que Israel comete impunemente con Palestina. Ese xenocidio que devolve ao ser humano os trazos máis primitivos e feroces da animalidade, onde a lectura e o respeto nin siquiera teñen cabida. Pero para a sorte do coñecemento humano, Samira resucita en cada biblioteca que alberga un libro de Hafiz Abdel Quadir, en cada páxina en que latexa o seu corazón, en cada palabra, en cada lector ou lectora que a revive. Ese é tamén o milagre da literatura, ese que, por fortuna, non se pode borrar. En fin, regresemos ao Premio Merlín, porque non quixera deixar de atribuirlle outro mérito non menos importante, o de facer posible que as nenas e nenos galegos puidesen ler, fabular e soñar na súa propia lingua, logo do ermo da longa noite de pedra. E, sobre todo, medrar cos sons, coas palabras e cos referentes que esa lingua lles proporcionaba. Sí, ao longo de todos estes anos, o Premio Merlín creou lectoras e lectores, creou ilusión e tamén creou na infancia ese vencello imprescindible co idioma que nos define e identifica. Creou ese veludo agarimoso, esa alfombra máxica que nos permite voar. Non cabe dúbida de que o Premio Merlín deunos, dá moitas alegrías, pero tamén bateu coas adversidades. Unha das adversidades coas que tristemente bateu a literatura infantil e juvenil galega foi a dos prexuizos pola lingua en que se expresa. Como editoras e editores, sabemos que precisamente por iso a súa defensa require un esforzo maior e require a complicidade do profesorado, das bibliotecarias e bibliotecarios, das lectoras e lectores e a complicidade das librarías. Desde Xerais, só concebimos as librarías como aliadas e, ademais, queremos creer que aliadas do libro galego. As persoas que teñen ese fermoso oficio de tratar con libros, e digo tratar no sentido tradicional, que outra cousa non é a venda, senón un trato de concordancia, de conformidade entre a libreira, o libreiro e o lector e lectora, das persoas que teñen ese fermoso oficio de tratar con libros, repito, agárdase esa sensibilidade especial que provoca a empatía do que é xusto. Esa empatía que tamén provoca, por certo, a venda. As persoas que teñen ese fermoso oficio de tratar con libros precisan
esa luz na conciencia que os leva a defender o que é propio, o que é de todos. Ese ben sobre o que temos unha responsabilidade compartida. O ano pasado, desde Xerais, propuxemos na Asociación Galega de Editoras que se trasladase ás administracións públicas e tamén á Federación de Librerías de Galicia a necesidade de crear unha nova liña de axudas ou subvencións. Unha nova, e estamos seguros, neste momentos, estratégica liña de subvencións por parte da Xunta de Galicia. Pero atención, non solicitamos esa liña de axudas para as editoras, tampouco para as escritoras e escritores. Solicitamos que esa nova liña de subvencións beneficie as librarías e que se faga en función da facturación sobre a venda de libros en lingua galega. A maior venda de libros en lingua galega, maior contía pública, maior axuda pública. Non temos ningunha dúbida de que é unha medida xusta, necesaria e crucial nun momento en que o libro galego factura únicamente o 8% do total dos libros vendidos en Galicia. A día de hoxe, temos coñecemento de que esa medida xa forma parte das propostas e negociacións e temos a confianza de que ninguén se vai a poñer a unha medida como esa. Quen podería opoñerse a unha subvención que únicamente suma e non resta? Non si? Ás veces pode semellar anacrónico falar de xustiza ou de conciencia en tempos en que os mercados son os únicos actores que impoñen o ritmo o que respira o planeta. Pero, que sería da literatura sen conciencia? Que sería de Palestina sen conciencia? Que sería dos perseguidos e marxinados sen conciencia? Que sería da democracia se non a defendemos desde a conciencia? E que sería do libro galego se non partimos da conciencia de unir as nosas voces e as nosas demandas? O pasado ano, co Premio Nacional de Poesía que recibiu Materia de Yolanda Castaño, editado por Xerais, salientábamos a excelencia da poesía galega, con 4 premios nacionais gañados nos últimos 6 anos. Esta semana, a alegría acaba de dárnola Samuel Merino, elixido como gañador do Premio Nacional de Poesía Viva entre máis de 500 candidatos, un autor que precisamente onte, venres, recitou Manual de camuflaxe en galego no Thyssen. Pero este ano é obrigatorio salientar a excelencia da literatura infantil e xuvenil galega. No Premio Lazarillo, convocado polo EPLI, para obras de literatura infantil e xuvenil nas 4 linguas do Estado, foron premiadas 11 obras en lingua galega durante os últimos 25 anos. A proporción é abrallante para unha poboación tan pequena como a nosa. Editamos historia, editamos historias, editamos boas historias. Grazas por escribilas, grazas por recomendalas, grazas por prescribilas, grazas por vendelas. Editamos porque creemos na empatía, creemos no diálogo, creemos no futuro. E aínda que ás veces editemos libros que nos gustaría non ter que editar, como sucedeu este ano con Lume, a análise social dos incendios forestais, escrito polas investigadoras Elvira Santiago, Carmen Rodríguez e Adriana Rodríguez, que chegou ás librerías o mes pasado por pura casualidade. Sen dúbida, é un libro que queima na pel, pero supón unha reflexión necesaria que achega solucións a ese esquecemento que está sometido ao rural, onde o lume prende con tanta voracidade. Ás veces, as apostas editoriais son necesarias, como fixemos coa serie Heartstopper, traducida ao galego por Né Barros, dentro desa liña de visualización que mantén Xerais a prol dos contidos LGTB. É unha sorte que o Premio Xerais de Novela 2025 camiñe nesa mesma dirección. As de Heartstopper son historias que conquistaron e conquistan a ilusión de moitos adolescentes de todo o planeta que non queren un mundo monolítico e reivindican a súa orientación sexual e identidade de xénero. Este ano temos un Premio Merlín
extraordinario. Erin e o lobo, de Eric Asmorís, unha novela simbólica que provoca unha lectura enfeitizada durante a que as palabras cobran valor ao seren pronunciadas en comunidade. Por fortuna, tamén temos un extraordinario premio Jules Verne de Literatura Xuvenil, O Corvo sobre a neve, de André Maceiras. E celebramos, ainda que poida parecer unha contradición, que ela non estea hoxe aquí. Celebrámolo porque está no repouso imprescindible para afrontar esa experiencia extraordinaria que debe ser traer un novo lector ao mundo, o seu primeiro fillo, que se chamará Alén. O Corvo sobre a neve é unha novela fantástica na que a aventura e a literatura se dan a man nun mundo dominado pola intelixencia artificial. O Premio Xerais de Novela 2025 chega da man de Abril Camino, que se estrea na nosa lingua, na súa lingua. Benvida. Baixo o título Mulleres que viven xuntas, unha excelente novela marcada pola paixón amorosa entre dúas mulleres nos difíciles tempos do franquismo e da represión. Aínda que non o dixen ata agora, elas tres son hoxe as protagonistas. Elas tres centran hoxe a nosa atención. Elas tres son hoxe o presente e o futuro da literatura galega. Xa que logo, para elas tres, moitas grazas e moitos parabéns. Por fortuna, a literatura renóvase en cada lectura e agora xa intuímos que Alén quere vir ao mundo cando menos para disfrutala. A vida non deixa de ser unha ousadía, ás veces cruel, como este ano cando abandonou o escritor Carlos Taboada tan prematuramente. Carlos acababa de publicar connosco o Caderno de Roque no mes de xaneiro. Nos últimos meses tamén faleceron o escritor Bernardino Graña. Os seus libros de poemas sementaron as raizames fundacionais da editorial, e o dramaturgo Manuel Lourenzo, a quen acollemos na colección de clásicos. É xa o intre de dar a voz ás protagonistas deste ano, pero antes queremos compartir os nosos agradecementos. Por suposto para o xurado, pola súa xenerosidade e por asumir un papel tan comprometido. E tamén, para comezar, debemos agradecer o importante apoio da Secretaría Xeral de Cultura da Xunta de Galicia, así como a cesión que nos fai deste espazo. Grazas a ese apoio, podemos poñer nas vosas mans estes exemplares de agasallo dos 3 libros gañadores dos Premios Xerais 2025. Hoxe, en representación da Xunta de Galicia, acompáñanos Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística, a quen lle agradecemos a súa presenza e o seu interese. Tamén queremos agradecerlle a súa presenza a presidenta de Galis, Irene Penas, a representante da Federación de Librerías de Galicia, Celia Fernández, así como a representante da Real Academia Galega, Ana Boullón. Comprácenos o seu acompañamento institucional, igual que nos comprace o de Alicia Soria, responsable da área infantil e juvenil do Grupo Anaya. E non debemos dar por rematada esta intervención de apertura sen o recoñecemento a todas as persoas que fan posible este acto. A Sara Vila pola coordinación dos Premios Xerais. A todo o equipo da editorial pola súa sensibilidade e a súa entrega. A nosa rede comercial e de promoción que lles dá vida aos libros levándoos ás mans das lectoras, lectores e os centros de ensino e as librerías. O estudo de grabación Casa de Tolos que está a retransmitir en directo este acto. A empresa AT Servizos que nos acompaña cada ano nas montaxes dos Premios Xerais e do Culturgal. O persoal de Alvarín Catering, do que logo poderemos disfrutar. E a dirección de todo o equipo, a dirección e a todo o equipo, do Museo do Mar pola hospitalidade e a atención. Coa proximidade do 2026, que festexará con xustiza a obra de Begoña Camaño, neste 2025
a celebración das letras galegas ten un significado moi especial. Aquel que recoñece o papel e o valor das mulleres na poesía oral popular, a figura das cantareiras e, claro, das pandereiteiras. Precisamente por iso, o remate do acto teremos unha actuación ben asisada, a de Donairare, un grupo de música tradicional galega no que as cantareiras e pandereiteiras nos ofrecen o mellor da nosa tradición oral. A elas, moitas grazas por acompañarnos nesta festa, a festa da palabra, esa que pode ser escrita nun papel, pero que moito antes naceu elaborada e pronunciada desde a oralidade. Música e poesía da man. E agora sí, cédolle a palabra á xornalista Susana Pedreira, que temos a fortuna de que nos acompañe poñendo a súa valiosa profesionalidade ao servizo destes premios e conducindo novamente este acto. Moitas grazas. Moitas grazas, Fran, moi bo día a todas e a todos. A verdade é que é unha alegría volver a estar hoxe aquí, ademais con este día maravilloso que encargou Xerais para todas e todos vos. É unha sorte estar aquí con tantas persoas que leo e que admiro, e agora estaba escoitando a Fran celebrar eses 40 anos do Premio Merlín, e eu estaba pensando que algunhas ainda nos sentimos nenas, pero temos tantos anos como Merlín, incluso como Xerais, e non quería avanzar nesta conversa que imos compartir coas gañadoras deste ano sen decir que eu son unha adulta galego falante, sen dúbida, grazas á escola, grazas á literatura infantil e juvenil, sen dúbida, grazas a historias como As flores radiactivas, de Agustín Fernández Paz, que gañou o Merlín no 89, ou As dúas vaguas por máquina, de Fina Casal de Rei, que gañou o Merlín no ano 91. Eu, sen dúbida, son unha adulta galego falante grazas ás súas historias, así que moitísimas grazas e parabéns por 40 anos de vida ao Premio Merlín. Dicía que é maravilloso estar aquí con tantas persoas que leo e que admiro. Realmente o que vimos é algo que nos une, que é a literatura, e a literatura, como ben dicía Fran, son as historias que primeiro están na cabeza de alguén que ten que crealas e que despois os demais temos que lelas, non? E de alguna forma, entre toda esa rede que forma parte da literatura, as librarías, as editoriais, os autores, as autoras, as persoas lectoras, o que ao final facemos é compartila. Pois a iso vimos hoxe aquí, a compartir a literatura, pero ademais a premiala e a celebrala, que é maravilloso. Pasaron 5 meses desde maio. En maio é cando Xerais fixo público o nome das obras gañadoras dos seus premios e das 3 mulleres escritoras que estaban tras as historias que un xurado, 3 xurados, leron sen saber quen as escribía. Iso, se o pensades, é poderosísimo, non? É un símbolo do poder que teñen as palabras e as historias, que poden conquistar, que poden emocionar sen saber sequera quen asasina, quen está detrás de iso que estamos lendo a cegas, porque os xurados do Xerais, do Merlín, do Jules Verne non sabían quen creara a Chus e a Isabel, que son as mulleres que viven xuntas, nin a Erin e o lobo, nin tampouco a Drías e ao corvo sobre a neve. Despois, o xurado levou tamén a alegría, seguro, de saber que estaban detrás Rocío Otero, Andrea Maceiras e Érica Esmorís, que eran as escritoras desas historias, e esas escritoras recibiron unha chamada que ides ter a sorte de ver como reaccionaron a ela, porque é un momento maravilloso desde aí, desde a emoción, para comezar esta conversa. Pero primeiro, que suban as protagonistas ao escenario. Como decía Fran, Andrea Maceiras está nunha empresa igual de importante que a de escribir unha novela, que coidarse para que alén chegue ben o mundo. Enviámoslle un bico, seguramente nos pode estar seguindo online, e estará ben presente aquí tamén, pero que suban xa, que o están desexando. Dicíanme as ganas que tiñan de falar, de estar no escenario diante de todos vos. A gañadora do Premio Xerais, Rocío Otero, abril camino, por favor, un aplauso para ela. E a gañadora do Premio Merlín, Érica Esmorís, un aplauso para ela. Bueno, a primeira pregunta, que nos preguntamos pouco isto: que tal estades?
Como estás, Erika? Ai, moi nerviosa. Nerviosa? Porque pensas que, bueno, xa é a segunda vez para min, e pensas, bueno, vai ser mellor esta vez, e creo que é mellor esta vez. Ai, tá así. Claro, imos contar isto. É a segunda vez para ela. Hai exactamente unha década, 10 anos, gañaba o Merlín. Hai exactamente unha década, hai 10 anos, Andrea Maceiras gañaba o Jules Verne, non? Aí creo que comezou a amizade persoal e literaria. Comezou no barco que nos transportaba a illa de San Simón. Sí, comezou, bueno, unha chispa de admiración mutua e se converteu en unha amizade. Ao final, escribir é unha profesión bastante solitaria, pero se tes aí alguén a que lle contar as túas historias, os teus problemas e tal, pois é unha compañeira de aventura e de vida. Nena e Omar, 10 anos pasaron desde aquel Merlín de 2015, Europa Express, era o de Andrea Maceiras, 10 anos pasaron tamén desde ese Jules Verne. E Rocío Otero, Abril Camino, como estás, ti? Nerviosilla. Nerviosilla, Aí estamos. con honestidade, que ademais gañas o Xerais coa túa primeira novela en galego. Grazas por lanzarte a escribir en galego, é unha nova autora que incorpora Xerais. Por que esta historia? Por que estas mulleres pedían ser contadas en galego? Ben, non é exactamente o primeiro que escribo en galego, si é o primeiro que remato, que ten formato de novela, que o formato no que eu me sinto máis cómoda. Sí que escribín bastante en galego ao longo destes anos, pero é verdade que eu tiña unha traxectoria no mundo editorial en castelán, entón, bueno, o que me daba de comer era o outro, entón foi quedando así un pouco máis apartado que escribía en galego. Creo que como case todas as cousas boas que nos pasan na vida, pois todo veu dunha crise un pouco profesional, un pouco persoal, un pouco de eses momentos de quero rachar con todo, de comezar de cero noutro lugar, decidinme. É verdade que eu comecei os 2 ou 3 primeiros capítulos desta novela en castelán, porque eu tiña contrato cunha editorial en castelán, non fluía, non me gustaba, estaba amargadísima escribindo. Eu, no fondo, sabía o que pasaba, que era que non só esta historia estaba pedíndome que escribira en galego, senón case todo o que facía, non? Estaba pedíndome unha volta ás orixes, unha volta a algo diferente do que fixera hasta ese momento. Pois benvida. Benvida ás orixes e a lingua. Queredes ver ese momento do xurado? Non. Si queredes. Do xurado chamándoos para darvos a boa nova? Sí que queredes. No. Queremos todos. Imos ver o vídeo da tarde en que se deu a coñecer que elas e Andrea Maceiras eran as gañadoras. Escollemos o Corvo sobre a neve como obra gañadora porque destacamos a calidade literaria, o lirismo narrativo e tamén pola originalidade da obra. O protagonista desta historia vive coa súa familia na era da glaciación no futuro ecodistópico e o territorio no que viven está dividido en zonas máis ou menos habitables e outras restringidas. Un día vense na necesidade de desplazarse e a nave na que viaxan pois sufre un accidente. Hai un único supervivinte que finalmente pois, bueno, terá que enfrontarse a un pasado cheo de segredos e un futuro totalmente descoñecido. Pero non o vai a facer só, sino que a inteligencia artificial o vai a acompañar en toda esta aventura porque ten un peso moi importante en toda a trama. Andrea Maceiras creo que conxuga moi ben todos os elementos dentro da obra para falar de temas tan importantes como o cambio climático, as injusticias sociais e os movementos migratorios. É un libro moi sorprendente e trepidante que quere transmitir unha mensaxe clara sobre a procura da verdade, o amor, a familia e tamén a resistencia. Non era este o vídeo que queríamos ver, seguro que os compañeiros o localizan agora, pero así xa queda dito o que o xurado opinaba da novela gañadora do premio Jules Verne. Aproveito para darlle as grazas, como facía Fran, a Iria Gondar e a toda a xente que formou parte do xurado de Jules Verne e de todos os xurados. Non vos ides librar, isto foron elas que falaron cos técnicos para que non puxeran o vídeo. Imos ver como reaccionaron a esa chamada.
Título: Eri e o lobo, ou Cabalgarse o lobo, lombo dun lobo azul. A autora é Erika Esmorís. Hola, Erika. Hola, son Reme. Son Reme, membro do xurado Merlín 2025. Queremos chamarte para dicirche que eres a gañadora deste ano. Ai, moitas grazas. Que este para min está escrito dende o lugar máis frágil de todos. Tiña moitas ganas de recibir esta chamada, verdade. Moitas grazas a todos, é verdade que moitas grazas. Estamos felices. A verdade é que sí, estamos moi contentos por ti, Erika. Pois moitas grazas por escribir unha historia tan chula, tan profunda. Nada, pois moitos parabéns. Andrea Maceiras Lafuente. Voume botar a chorar, literalmente. Diga? Hola, boas. Eres Andrea? Hola, son Andrea. Chámame Jorge Rodríguez Durán, son do xurado do Jules Verne e estábamos aquí fallando o premio e entón escollemos o teu título O Corvo sobre a neve como gañador deste ano e era para comunicarcho. Pues encantadísima de saudarte. Normalmente exprésame mellor. Sí, xa vimos. Vou sentar. Moitísimas gracias. Guau. Non sei se alguén do xurado lle quere dicir algo tamén. Gracias a ti, a verdad que abrir a plica foi unha sorpresa moi grata, a verdad, que estuveras ti detrás desta obra exquisita, vamos. Hola, Andrea, eu son Salomé e seguramente serei a profe que poña todo un libro de lectura. Nada, disfrutamos moito ca lectura do teu libro e moitos parabéns, vale? O premio Xerais de novela para Rocío Otero González. Título da obra: Mulleres que viven xuntas. Moi ben. Chan. Diga. Hola, falo con Rocío. Sí. Mira, poderías te facer unha idea de quen te está a facer esta chamada? Pois non. Mira, estás en altavoz, estamos en Vigo e chamamos desde Xerais. Ah, hola. Hola. Esta chamada é para darche os parabéns, esa gañadora do premio a mellor novela. Moitísimas gracias. Ai, estou un pouco impresionada ahora mismo. Normal, tamén o estamos nós, non te preocupes. E non gañamos. Non sei nin que dicir ahora mismo, por verdade. Rocío, só se quería dicir que gran parte do xurado choramos co teu libro. É certo, o final, ai Dios. Un aplauso para esas emocións. Bueno, estou convencida de que recordades que estabades a facer onde estabades, pero non virades a imaxe de que facían eles, de como estaban, de como era o lugar. Ti, por exemplo, Erika, decías que estabas moi emocionada cando recibiches a chamada e decías que estaba escrita desde o lugar máis frágil de todos. Sí. Por que? Estás emocionada? Sí, pero bueno, realmente eu sabía, non? Porque hai 10 anos non se sabía polas redes sociais ni nada, pero sabía que era ese día, porque pois miras o xurado, sigues a Instagram, Twitter, e ves trends, e ves cousas, e sabes que esa tarde. Entón, esa tarde, creo que estive exactamente así, tumbada na cama, co móvil, así, todo o rato. E dixen, non van chamar. E, demais, estaba así, e ao vez, falando con Andrea Maceiras. Entón, cando vin 986, dixen, anda, que vai ser que sí. Todo ese nervio que levaba toda a tarde, moito tempo, pero esa tarde acumulado, pois se soltou. Non quería ver este vídeo para que non se volvera a soltar.
pero sodes moi malos, moi vos. Si, é unha obra... Bueno, todas as obras son persoais, teñen moitos puntos biográficos, autobiográficos, pero neste caso, ademais de ter algo autobiográfico, en da que eu non vivo no bosque, a miña filla se chama Erin, e de decir que no libro non se chamaba Erin, porque moita xente coñece que o nome da miña filla tiña outro nome no libro para que non se soubera que era eu. E, bueno, ten que ver, pois, moito, non sei de onde xurdiu a chispa desta historia, pero ten que ver, pois, polo meu profundo amor por ela. É persoal. No caso de Rocío decía, estou impresionada. Sí, eu estou no polo totalmente oposto. Eu nin siquiera sabía que saíran os nomes dos finalistas, nin que se fallaba esa semana, nin que nada. Tivera unha semana de traballo moi estresante, e que despois vin que a min chamaronme un xoves e os finalistas saíran o luns, creo que era algo así, pero eu non me enterara de nada, entón recibín a chamada, increíblemente contestei un número que non teño na axenda, que é algo que non fago nunca, porque sempre é le vamos a ofrecer un empleo Infojobs, ¿no? Pero sí, Gollino, e cando me dixeron chamámoste de Vigo, pensei que era unha amiga miña facéndome unha broma, algo do Celta ou do Deportivo ou algo así, pensei que iban a ir chamámoste de Vigo, sabes para qué? Non. Contaron así de, non sei para que vai ser isto. Non tiña nin idea, nin... Supoño que nin esperanza, entón, non? É mellor así. Iba a preguntar, non sei que estado vital e emocional é mellor dos dous, pero desde logo sodes... Non, eu prefiro o meu. Pero claro, non quedo ben no vídeo, claro, porque como, que? Ninguén sabe como reacciona, mesmo a ela, que estaba pendente e xa la pasara. Non pensaba que ia chorar, non. Claro. Bueno, presentádeme os vosos personaxes. Quen é Erin e quen é o lobo? Erin é unha nena de 6 anos, pura luz, intuición, unha nena que vive nun bosque. Os seus pais decidiron, cando ela tiña un mes, levala a un bosque moi grande para protexela. É unha nena que creceu nun bosque enorme, sen contacto con ninguén. Pero aquí comeza un pouco a súa aventura. A súa nai, cando ela fai os 6 anos, decide que xa é momento de que a nena coñeza algún neno máis, vai ao cole, teña unha vida normal. Entón, ela, que está convencidísima de que sabe onde pertence, di, non, daqui non marcho, quedo no bosque. Entón, ese é un dos personaxes. Despois está o oposto do mesmo desexo, que é o de pertencer, que é o lobo noite, que é un lobo castigado polo bosque, pola manda, que vive nunha cova, e que el cree que pertence a esa escuridade, a esa ferida, a esa rabia contida. Entón, cando se xuntan, pois o reflexo dun no outro fai que a historia dos dous avance. Imos ver o vídeo do Premio Merlín, o que o xurado opina desa obra que ti escribiches e por que entende que merecía o premio. Erin e o lobo sempre estivo moi ben posicionado no top 5 dos orixinais e non nos extraña porque é como unha voz ancestral que nos fala e nos atravesa directamente o corazón. Trae temas universais como son ao paso da infancia á vida adulta ou tamén a procura da propia identidade. Isto vese refletido na historia que está narrada cunha profunda beleza na forza das súas personaxes, tanto de Erin, que esa nena poderosa con azou que sae en busca do seu destino, como no seu alter ego, o lobo noite, que persegue buscar o seu perdón, que persegue redimirse. Xuntos camiñan hacia ese mundo mellor onde sentirse máis comprendidos. Erin e o lobo está cargado de simbolismo, pero unha cousa é moi clara, é a aposta firme polo feminismo, pola protección dos animais, pola protección da natureza e, sobre todo, polo inmenso amor á familia. Ninguén pode quedar indiferente a ler esta lectura, porque en algún momento todas queremos ser Erin, atravesar o monte e cabalgar sobre o lombo dun lobo azul.
Grazas tamén a Reme Vázquez e a todo o xurado do Merlín. Recoñeces aí a túa historia? Eu, a nena, o pai da nena regalalle un libro polo seu sexto aniversario. Ese libro é unha especie de... é máxico, non? Ela abre o libro, lee, e que cada animal, cada árbore, cada flor interpreta as palabras que lee a nena dun xeito distinto. Entón, realmente, para min isto non é un superpoder, non? Do libro nin da nena, é a maxia da literatura. Recoñezo as palabras de Reme, por suposto, porque é o que ten, non? Que cada un lee, cada corazón lee o libro do seu xeito, non? É unha cosa das que falo cando vou aos colexios, non? De que para cada un o libro chega a onde ten que chegar. É o que pasa tamén co libro de Erin. Claro, sí, é que a importancia das lecturas, das historias escritas, lidas e compartidas, está no libro de Érica, tamén está no de Andrea, tamén está no de Andrea, que reivindica moito a literatura infantil e xuvenil, e é verdade que o que acontece cando Erin lee non é maxia, é o poder da literatura. Hai unha frase literal que ela, nun momento de conversa co lobo, di: cando abro o libro e leo, cada animal escoita a súa propia historia. Exacto. Que é o que te estás dicindo. Como nos pasa a todos. Claro, claro. Preséntanos a Chus e a Isabel, quenes son? Pois Chus e Isabel son dúas mulleres a priori moi diferentes, aínda que o contexto no que viven é o mesmo, polo tanto inflúe dun xeito moi similar nas vivencias que teñen. Chus é a filla máis nova dunha familia de clase alta de Compostela na década dos anos 40. É unha familia moi relixiosa, ten un irmán sacerdote e dúas irmás no convento. Ela está próxima a ordenarse tamén monxa. Pero hai algo no voto de obediencia que non acaba de convencela, non? E Isabel, pola súa banda, é unha filla da posguerra, da fame, da miseria. Seu pai morre dunha enfermidade que arruinou a familia na busca de tratamentos e demais. E a única saída que ve súa nai para salvala é mandala a Londres cuns parentes. Entón Isabel medra en Londres, coñece o Londres dos anos 60, que non se me ocorren moitos escenarios temporais máis apaixoantes, non? Que esa época. Volve á aldea cando súa nai está moi enferma e coñece a Chus, que é a veciña de súa nai que estivera coidando durante un tempo, non? E claro, son dúas mulleres dunha idade similar. Chus é un pouco maior, pero moi similar, pero con dous mundos completamente diferentes, non? Isabel é a primeira minisaia que entra na aldea, é a primeira muller que fuma, que fala mal, que entra nos bares en rubor, entón é moi criticada. Sen embargo, Chus ten un certo instinto de protección con ela, e todo iso vai levando a que nun momento se decaten de que nin é amizade, nin é sentimento de protección, ou non é só todo iso, senón que está xurdindo unha historia de amor entre elas. Esas son Chus e Isabel. Imos ver como chegaron ao corazón dos membros do xurado e o que opinan dese libro que mereceu o Premio Xerais. Mulleres que viven xuntas é unha historia agridoce protagonizada por Isabel e Chus, dúas mulleres de carácter e de orixe moi distinto, pero que terminan por atoparse. A súa é unha historia de amor que comeza a finais da década dos 60 nunha aldea galega e que avanza moi despazo pero moi sólido. De feito, terminan estando xuntas toda a vida. Pero os silencios e os atrancos tamén están presentes no seu día a día. Primeiro o franquismo e despois a educación que as atravesa a elas e ao resto da sociedade condenanos a disfrazar ese amor de amizade. A novela está escrita cun estilo moi natural, moi sinxelo, moi tenro, pero en algunhas escenas deixa espacio para o humor. Así que nada, animo vos a todos e a todas a que o leades, porque penso que vos vai a gustar, que vos vai a emocionar, e ademais vai vos durar o tempo que leva coser un botón. Grazas tamén a Bárbara Fernández e a todas as persoas que formaron parte do xurado Xerais, e un aplauso para elas.
ves aí a túa historia, non? Sí, claro. Sí, claro. A estrutura de mulleres que viven xuntas está entre o pasado e o presente, non? Entre onte e hoxe. Vas titulando así cada un dos capítulos. E no onte hai mulleres que teñen que tomar decisións, non solamente Chus e Isabel, senón tamén tal vez a primeira importante é a que toma a nai de Isabel, tras quedar viúva, non? Como ti nos contas. Ata que punto esa decisión de enviar a Isabel a Londres, ti crees, sendo unha nena, ademais, crees que a marcaría para sempre? Porque como das primeiras decisións que unha muller toma na túa novela? Bueno, unha decisión, ocorrenseme poucas decisións máis difíciles de tomar, non? Que ser unha nai que acaba de quedar viúva hai meses, que ten unha única filla e que renuncia, en certo modo, a ela. Todos sabemos que non era o mesmo enviar unha filla a Londres no ano 55 que cando vai Isabel que no 2025, que hai Ryanair, non? Entón, pois, prácticamente renunciar a ela. De feito, a Isabel e súa nai non se ven dende que ela ten 10 anos, cando regresa ten 23, non? E perdeu toda a adolescencia, a primeira xuventude da súa filla, e, ao final, Isabel, cando volve, a nai morre, xa non comparten máis, non? É unha decisión durísima, pero é unha decisión moi altruísta, porque, ao final, é a decisión de que ti vivas ben. Que ti teñas unha posibilidade de sobrevivir ao frío, á fame, ás enfermidades, a toda a dureza da posguerra. Eu son túa nai, pero fago o sacrificio de perderte. Claro, é unha decisión que marcaría a vida das dúas, non? Tanto da nena como da propia nai. Pasa algo con Isabel que de alguna forma pasará tamén con Erin, e que son persoas que teñen dous fogares, non? Niso pensa Isabel xusto cando volve de Londres 13 anos despois, a primeira vez que pode volver á aldea, non? Que xa ten cartos e pode facer esa viaxe e visitar a súa nai despois de máis dunha década. E Erin tamén ten dous fogares, ou vai nos ter, porque ten o bosque e despois ten ese lugar ao que a quere levar súa nai, a palabra abandono é o que utiliza Erin, que é a civilización, non? A civilización. Sí. Isabel opina que unha persoa con dous fogares ten dúas opcións: sentirse ditosa ou sentirse partida en dúas metades. Como diríades que se sinten cada unha delas? A túa, Erin, síntese ditosa por ter dous lugares A ver, ou partida? sen facer moito spoiler, eu creo que ela é capaz de atopar un equilibrio. Despois darse de conta de que o fogar non é un lugar físico, senón que é unha conexión emocional, e iso pois vai sempre con ela. E a túa, Isabel? Eu creo que durante todo o tempo que Isabel ten dous fogares, séntese partida, porque deixou a nai, que era a única familia real que tiña nun lado, marchou a Londres, onde os seus tíos trataron a ben. Non é un caso de maltrato nin de nada diso, pero eran uns tíos aos que ela coñeceu no porto de Southampton o día que chegou, non eran uns tíos cos que convivira, non? Entón, aí ela síntese partida un pouco. Eu teño como algúns temas obsesivos na miña narrativa dende sempre, un deles é a emigración. É isto que falan moitas veces os emigrantes galegos, non? Son o galego en Argentina e son o argentino cando volvo a Galicia, non? Pois un pouco iso era o que sentía Isabel, pero logo cando xa se instala de volta en Compostela, así que atopa que ese o seu fogar con moitísimo agarimo cara a Londres, algunhas nostalxias, sobre todo das liberdades moito máis avanzadas que había ali, pero ela volve facer fogar onde estivo o seu fogar natal, non? Sí, este tema está de alguna forma tamén nos tres libros, non? Entender onde está o noso fogar e que conseguimos que nos faga sentir que pertencemos a un lugar. Tamén está no libro de Andrea Maceiras, que, por certo, non está aquí, pero ides poder escoitala. Temos un pequeno vídeo cunha conversa dela duns minutiños nos que ten a oportunidade de falar tamén da súa obra. En Nai e Filla, en Erin e o Lobo, reservan cada mañá un tempo, isto pasa ao comezo, para as clases de civilización, que a min é algo que me interesou moitísimo. Por favor, Erika, podes darnos unhas clases de civilización? Claro, a nena que nunca veñen mal. A nena non coñecía nada, absolutamente nada. Ela vivía no medio do bosque, entón, pois, a nena dixo, pois, daqui a que marchemos outra vez para a cidade, a nena terá que saber un pouco algunhas cousas. E comezou falándolle, por exemplo, de que o seu avó, o avó da nena, pois era conductor de autobuses. Entón a nena di,
porque lle gusta moito conducir autobuses, non, gustalle pescar, entón porque non é pescador, entón todo para a nena, porque para ela o bosque é o seu fogar completo, pero non é completo de todo, entón cando empeza as clases de civilización, pois unha especie como de aprendizaxe super rápido para intentar metela nun ambiente que non é o da nena. Que pasa? Que a nena gustanlle porque pasa moito tempo coa nai, para ela é divertido. No libro de Rocío, de Abril Camino, tampouco é un spoiler porque comezamos nun tanatorio. Quero dicir, comezamos coa morte dunha das dúas protagonistas, mulleres que viven xuntas. E se ben é certo que durante toda a novela está moi presente o silencio, no que elas teñen que vivir instaladas, non? Esa relación de amor que nace sempre é de portas cara adentro, pero fíxate que a min me fixeches pensar máis non tanto no peso dos silencios, que desde logo, como no peso das palabras que non nomen o que realmente é. Porque nesas primeiras páxinas, tamén nas primeiras páxinas non pasa nada, ela vese obrigada, unha delas vese obrigada a falar de que enfinou como a súa amiga cando di é que é o amor da miña vida. Entón, as palabras que non podes pronunciar e as que pronuncias en lugar de doen tanto como silencios, neste caso, e en moitos outros. Claro, un silencio social, é un... Eso de que o que non se nomea non existe, non? E realmente ese é o xerme desta novela na miña cabeza, o motivo polo que xurdeu escribila e deste xeito que o fixen, porque deime conta de repente un día de que probablemente moitas historias de amizade, que non son nin historias, cotidianidades de amizades entre homes é máis complicado, creo, non? Porque dous homes vivindo xuntos toda a vida e facendo todo xuntos nos anos 50, 60, 70, eu creo que darían que falar nunha sociedade, non? Pero dúas mulleres non, pero isto non é unha vantaxe para elas. É que están tan invisibilizadas que nin eso se ve. É dicir, que dúas mulleres puideran vivir xuntas, dormir xuntas, facer todo xuntas, que as invitaran xuntas ás bodas, ás comunións, aos bautizos, todo, absolutamente todo xuntas. E ninguén, porque vai un pouco por aí a crítica, ninguén se decatara de que eran un matrimonio sin papéis, pero un matrimonio, eso fala moi alto e moi claro da invisibilización. Estabas preocupada cando eu empecé a falar do tanatorio de que unha... Sí. Sabía onde podía chegar. Vale, teño medo sempre aos spoilers, moito. No, xa está. Imos escoitar a Andrea Maceiras, imos escoitar as preguntas alrededor desa novela que eu sei que lle encantaría estar aquí falando dela, pero xa sabedes que está, bueno, pois noutra cuestión ben importante. Sí que é certo que esta é unha historia diferente das anteriores. A mí sempre me gustaron moito as historias realistas nas que se abordan cuestións sociais, intimistas, actuais, e por iso moitas das miñas novelas se enmarcan nesta liña. Pero tamén é certo que despois de 17 novelas publicadas xa tiñan moitas ganas de facer algo diferente e apetecíame tocar un xénero que considero menos explorado na literatura infantil e juvenil galega. Nesta historia, en realidade, hai moitos componentes da miña narrativa anterior, pois como poden ser a procura da identidade ou cuestións climáticas, pero tamén unha novela de aventuras na que a tecnoloxía e a literatura teñen un peso moi importante. Eu quería escribir unha novela moi áxil na que as accións se sucedesen de maneira vertixinosa que enganchase moi rápido. Supoño que por iso me saín un pouco do que levo feito, aínda que son consciente de que tamén unha aposta arriscada. Sí que é unha historia que nace dunha convicción personal. Nesta novela, en realidade, eu falo do que significa para min a literatura e, de feito, creo que toda a novela en sí é unha homenaxe aos clásicos da literatura infantil e juvenil, do que se adoita coñecer como literatura gañada. O protagonista, Drías, é un rapaz solitario que sobrevive nun contexto hostil. E ao principio detesta os libros porque considera que non teñen ningún sentido. A medida que vai avanzando a historia, decátase de que os libros non son un obxecto
obsoleto e desfasado como el pensaba, senón que son a súa táboa de salvación, porque de alguma maneira constitúen o seu modo de facer frente ao mundo. Eu creo que a literatura o que ten é que expón as infinitas maneiras que o ser humano tivo e ten de experimentar a vida, e que realmente todo está escrito, e que só temos que atopar pois ese libro que nos evada, nos axude a encontrarnos con nos mesmos e con nos mesmas, ou que directamente nos salve. Volver a recibir este premio, o Jules Verne, foi unha auténtica sorpresa. Para min foi moi significativo que o xurado non recoñecese o meu estilo, porque considero que é moi positivo poder moverse en distintos rexistros e que me libera dese temor interno pois a repetirme. Ademais, é unha historia que desfrutei moitísimo do proceso de escrita e que me levou a reencontrarme con eses clásicos da literatura infantil e juvenil da miña adolescencia e a relelos. E valoro moitísimo pois, que o xurado soubese ver todos os elementos que aparecen nesta novela e agradezo moitísimo que me concedesen este premio. Ademais, estou moi contenta por poder compartir galardón con dúas mulleres e especialmente pois, coa miña admirada Erika Esmorís, 10 anos despois de que nos coñecésemos precisamente cando ela gañou por primeira vez o Merlín e eu por primeira vez o Jules Verne, nunha desas casualidades que creo que eso se poden dar na literatura e que para min multiplica absolutamente a emoción de recibir este galardón. Un aplauso para Andrea Maceiras. E os mellores desexos para ese parto non literario, senón literal, que vai ter en cuestión de semanas. Que hai de certo en que dentro de 10 anos tedes pensado volver gañar o Jules Verne e o Merlín conxuntamente? Esa é a idea. No 2035 repetimos. Aquí estaremos de volta. Bueno, un aplauso para elas, as dúas, e imos ir a ese momento de entrega de premios. Que hai poder nas historias, nos relatos, na literatura, que hai poder na vulnerabilidade, que hai poder no amor, é unha mensaxe que tamén está nas 3 historias premiadas deste ano. Gustaríame que suba ao escenario para facer entrega en primeiro lugar do premio Jules Verne a Andrea Maceiras, pero recollerá o Erika Esmorís, Ramón Domínguez, secretario do xurado. Para. Sí. Para antes de Andrea. Xa, bueno, no 5 minutos, pero por favor. Bueno. Non é meu, É bonito, pero non é meu. Bueno, vou ler unhas palabras en nome de Andrea. Ela faría moito mellor. Bo día. Hai non moito tempo, nunha entrevista, fixéronme unha pregunta a que sempre temo, porque no fondo é unha pregunta retórica. Eu respondín que para que o horizonte siga estando lonxe, para que non se esgote a distancia que de él nos separa. Despois, no traxecto de regreso a casa, reparei en que falara da lonxitude do camiño e da extensión dos soños, pero que me faltara algo esencial, o punto de encontro que supón a confluencia das palabras, ese lugar de reunión que tanto precisamos. Eu non sei se a literatura é capaz de cambiar o mundo, por máis que me guste pensalo. O que sí sei é que transforma a mirada de quen lé e escribe. Por iso, sigo confiar nela como quen se asoma na mañá a unha fiestra aberta, sabedora de que atopará a outro lado a luz do día, e que ningún ceo, por gris que sexa, será quen de asolar a súa claridade pequena e temuda, por veces miúda, pero inesgotable. Iso é precisamente o que me gustaría agradecer hoxe. Moitas grazas a todos, moitas grazas a todas e cada unha das persoas do xurado por valorar esta novela e facela real. Sen vos este libro non existiría. Grazas de corazón a todo o equipo de Xerais por ser punto de partida no ano 2007 e seguir sendo 18 anos despois. Porto seguro de regreso. Grazas en especial a todo o equipo comercial que co seu labor imprescindible fai de ponte entre nós e os lectores e lectoras. Tamén a todo ese profesorado que estende a ponte coa súa ilusión e traballo constante. Grazas a toda a xente bonita que escribe literatura infantil e juvenil, por sempre compañeira de camiño, en especial
a Erika Esmorís por ser, ademais, estrela e guía. Grazas, por último, a todos e todas os que estades aquí hoxe. Lamento moito non poder estar neste día e desexo-vos unha estupenda celebración da literatura e da palabra, que nunca deixemos de compartir esa pequena e teimuda, miúda, pero inesgotable claridade. Palabra de Andrea Maceiras no corpo e na voz de Erika Esmorís. Imos facer agora a entrega do Premio Xerais, que subo ao escenario, por favor, o secretario do xurado, que é Xosé Manuel Mo, para entregarlo a Rocío Otero. Abre el camino. Moitas gracias. Bueno, vou non ler, porque senón chorarei ou me desmayarei ou algo. Bos días. Quero comezar por darlle as grazas ao xurado do Premio Xerais de novela e a todos os membros do equipo da editorial cos que levo estes meses traballando e que contribuíron a que o proceso de edición de Mulleres que viven xuntas fora tan fermoso. Tamén Andrés Meixide por esa ilustración da capa, que é tal como eu imagino a Isabel Echús. E aos distribuidores, libreiros e lectores, porque todos forman, todos formamos, xuntos o engrenaxe da lectura, que é o máis maravilloso do mundo. Cada vez máis voces din que este é o século da saúde mental e que temos que falar máis dela. Por iso, quero dicir que cando recibín a chamada para comunicarme a concesión do premio, atopábame nun punto moi fondo dunha depresión clínica. Curiosamente, esa depresión comezara a dar os seus primeiros síntomas cando esta historia, estas mulleres que viven xuntas, apareceu na miña cabeza por primeira vez. Durante 8 ou 9 anos vivira a parte máis doce do agridoce oficio de escribir, pero nese intre, no verán de 2023, xa coñecía demais a parte agri. E un dos peores síntomas era que xa nunca me apetecía sentarme diante do portátil a traballar nunha historia. Isabel e Chus foron o mellor remedio para a miña depresión literaria. Tardei algún tempo en decatarme, pero agora sei que o foron porque supuxeron unha volta ás orixes. Non debo de ser moi lista, porque agora paréceme obvio que non había un xeito mellor de volver a toparme a min mesma ca a rodearme daquilo que é tan meu como Galicia e a súa lingua. Despois de meses en ver un folio en branco, Isabel e Chus foron a volta ao Word, a ese escribir, borrar, refacer, corrixir e reler que supón esta profesión abraiante. Elas foron tamén a volta a Galicia despois dunha década escribindo novelas ambientadas nos Estados Unidos, en Londres, en París, en Madrid e ata en escenarios ficticios. E Isabel e Chus foron tamén, como non, a volta ao galego, esa lingua que é a das miñas orixes, pero que se esvaecera coa idade adulta. Nos agradecementos da novela menciono os meus profesores de galego da escola por manter acesa a luz da lingua nunha contorna tan hostil como era un colexio privado católico na Coruña dos anos 80 e 90. Para min, esta novela e este premio son a mellor resistencia fronte a esa hostilidade. Un dos meus medos, cando Mulleres que viven xuntas saiu ás librarías, era que os lectores máis novos consideraran cobardes ás súas protagonistas, sobre todo a unha, non vou decir cal por non facer spoiler. E non, elas non son cobardes. Cobarde era o mundo que non lles permitía amarse de forma pública. Para min, elas son as máis valentes do mundo, e desa súa bravura aprendín máis do que podía imaginar. Aprendín, sobre todo, a volver facer o que me dá a gana coa miña vida, que era algo que esquecera neses tempos escuros que pasei. Había quen me dicía que non escribise unha novela sobre dúas mulleres que se aman porque iso podía non ser comercial. Dicíanme tamén que non escribise en galego porque podía supor un freo á miña carreira. Dicíanme, vaya, como tiña que vivir. E iso é algo que nin Isabel, nin Chus, nin eu aturamos nunca. Estar hoxe aquí é a mellor proba de que ser valente, volver ás orixes e crer no que faz sempre paga a pena. Non quero rematar sin reiterar o agradecemento a Xerais e aos membros do xurado por devolverenlle a voz a unha escritora que quedara muda. E, sobre todo, quero dar as grazas á miña xente, á miña familia e amigos, os que están hoxe aquí acompañándome e os que o fan dende a casa e dende o corazón, porque sen o seu apoio, confianza e amor non só sería imposible que seguira escribindo, sino que quizáis nin sequera seguiría sendo. Moitas grazas.
ti. Vedes que bonito é xuntarse para premiar e para celebrar a literatura. Imos coa última entrega, o Premio Merlín, entrega a Anaís Rodríguez, secretaria do xurado, agradece Érica Esmorís en corpo e en palabra propia. Gracias. Ahora sí son as miñas palabras. Bueno, como xa falamos da Abondo de Erín o Lobo con Susana Pedreira nunha maravillosa conversa, vou ir directamente ao grano e vou dar as grazas. En primeiro lugar, grazas ao xurado deste 40º Premio Merlín por darlle valor a un texto tan persoal. Sei que o tivestes difícil, que había obras magníficas, que un texto tan íntimo conecte con outras persoas é simplemente un agasallo. Grazas a Ángeles Barja, Rosana Ana Porto, Reme Vázquez, moi bonitas as túas palabras, Reme, Guillerme Rodríguez e, por suposto, a Blanca Millán, que con seu talento e sensibilidade crearon un bosque infinito e dentro del dúas criaturas que comprenderon que a verdadeira pertenza non nace da loita, senón da escoita e do amor. Grazas, Blanca. O Premio Merlín leva 40 anos acompañando xeracións. Eu mesmo medrei con el, con libros que me marcaron como lectora, os mesmos que a ti. Lembro navegar no pesqueiro Firrete, en As flores radiativas, de Agustín Fernández Paz, ou querer ser veterinaria como Xusta en Dúas vaguas por máquina de Fina Casa del Rei. E finalmente compartín profesión con ela, con Xusta e con Fina. Son veterinaria e escritora. Por iso recibilo neste aniversario tan importante e xunto a todos estes autores e autoras as que admiro profundamente, é unha alegría e un orgullo. Oxalá puidese viaxar no tempo e dicirlle a nena que lía un destes libros premiados que hoxe estaría aquí, pero pensando ben, igual ela xa o sabía. Os nenos e nenas... É que sempre me pasa. Ai... Esta non a parte na que pensaba que ia chorar, o sea, que ainda vai ser peor. Os nenos e nenas voan alto, imaginan forte, queren de verdade. Quizáis me chiscaría un ollo e eu, a braiada sería eu, seguro. O Premio Merlín é un dos piares fundamentais para a nosa lingua. Representa unha defensa activa do galego e un compromiso real coa súa continuidade. A literatura infantil é o noso bosque de árbores centenarias. É aquí onde nace e medra o lector, onde se aprende a querer a lingua e onde o prazer de ler gaña a partida ás pantallas. O meu agradecemento máis sincero para o equipo de Xerais, grazas Fran Alonso, Anaís Rodríguez, resto de membros desta familia, Sara, Ramón, Ania, Noli, Ciro, Darío, José, Isabel, José Antonio, Bea, Uxía, Alba, se me esquezo de alguén, son os nervios, perdoade. Tamén Andrea Maceiras, por ser compañeira de aventuras. O Premio Merlín cambiou a miña vida hai 10 anos. Falabas, Fran, dos círculos. Pois isto tamén pecha un pouco un círculo meu. O Merlín do 2015, con Nena e o Mar, levoume a moitos sitos, a Feria de Frankfurt, a de Guadalajara, e tamén nunha viaxe moi relaxada a Turquía. E precisamente en Turquía, entre as ruínas licias e o máis absoluto silencio, prendeuse unha chispa que se converteu en Nena, a miña filla. E despois, neste libro, polo cal recollo o Premio Merlín 10 anos despois. Moitas grazas de corazón a todos e moitas felicidades por estes 40 anos. E, bueno, que decíamos, se continúa a secuencia, 2015-2025, vémonos en 10 anos. Grazas por emocionarte, porque nos emocionaches tamén aos demais. Bueno, pois moitísimas grazas ás dúas, parabéns por eses premios, e agora o maior premio é que esas novelas cheguen a moitas máis lectoras, así que a responsabilidade agora de que se sintan realmente premiadas é de todas as persoas que imos ler a súa obra. Damoslle un aplauso ás dúas, tamén a Andrea Maceiras, que estou convencida que nos está vendo, e podedes baixar do escenario. Moitísimas grazas. Imos facer unha foto ao final, realmente.
Bueno, eu vou vos contando cousas mentres eles se fan unha foto, porque este momento de celebración non rematou aínda, este escenario vai volver encherse de mulleres, de palabra, e mulleres que manteñen vivo un legado que neste 2025 estamos celebrando aquí en Galicia. Lembraba antes, Fran, que neste 2025 as letras galegas están dedicadas á poesía popular oral, que é realmente o legado que manteñen vivas as cantareiras, as pandereteiras, que agora tamén van ocupar este escenario. Imos ter a actuación musical de Adonairare e, ademais de eu contarvos cousas mentre se sacan a foto, vou contarvos cousas mentre preparan o escenario para que todo soe perfectamente e poidamos gozar de dúas pezas tradicionais que elas van interpretar, o Pateado de Trasmonte e a Muiñeira de Verdillo. Para iso precisamos tanto que retiren as cadeiras como que instalen os micros e o que elas necesitan para o son. Son tamén moitos nomes propios de mulleres os que estamos reivindicando neste 2025 con estas letras galegas. Son os nomes de Adolfina, de Rosa, de Eva, de Prudencia, de Asunción, de Manuela. Son probablemente os máis repetidos durante este 2025, pero tras estes nomes hai moitos máis. Son nomes propios de 6 dos milleiros de cantareiras e pandereiteiras que ao longo do tempo crearon, conservaron esa rica poesía popular oral que foi transmitida de xeración en xeración. Vou facer unha pregunta. Cantas persoas de aquí foron ou son bailadoras, bailadores ou tocan a pandeireta? Podedes levantar a man? Eu podo facelo? Ai, pensei que seríamos máis. Ou que fostes no pasado, que é o meu caso, agora mesmo non son bailadora. Pero funo, ata os 25 anos aproximadamente. Pois, sen ese prezado saber e sen todas as persoas que despois nos sumamos a bailar, a aprender esa poesía popular ou a tocar a pandeireta, non chegarían ata nós toda esa sabedoría que realmente é a que se atopan esas recollidas que tantas persoas tamén siguen facendo. Sen ese prezado saber, a música galega que escoitamos hoxe en día e a literatura seguramente non serían as mesmas. Por iso, esas mulleres foron e son homenaxeadas durante todo este ano nas Letras Galegas 2025 e por iso Xerais editou este ano moitos títulos que aínda estades a tempo, se non lestes, de poder ler para entender todo isto que eu agora estou contando en moi poucas palabras. Por exemplo, Canta, miña compañeira, de María Lado, é unha viaxe perfecta para todo isto que eu vos estou contando, ou Máxicamente Bella, eternamente nova, a literatura tradicional galega e o título asinado por Carlos Callón, ou directamente Cantareiras, de Icía Varela e Xosé Manuel Varela, ou ese libro colectivo que Somos Pandereiteiras, de Mercedes Peón, Ana Romaní, Celina Otero, Andrea Núñez, Susana Sánchez Arins, e a historia desas mulleres que, coa pandeireta na man, eran algo que reivindicaba Abril Camino antes falando dela mesma e das súas mulleres que viven xuntas. E a historia de mulleres que coa pandeireta na man eran libres, non? Esa liberdade que todavía estamos reivindicando agora con libros e novelas que se publican no 2025. E tampouco podo deixar de mencionar o fermosísimo libro ilustrado Sei cantar e sei bailar, de Eva Mejuto e Lucía Cobo. Así que se queredes rematar o 2025 sabendo máis das cantareiras, porque aínda non os fixestes, tedes estupendos libros de Xerais. Creo que xa non necesito contar nada máis. Pois un aplauso, por favor, pa Adonairare. Moitas grazas, somos a Adonairare, somos un grupo de pandeireteiras que ensaiamos en Vilaboa. Hai máis de 20 anos xa, como pasa o tempo, é certo, que nos xuntamos para cantar. Estamos moi orgullosas de vir hoxe a compartir con vos dúas peciñas, aquí aos Premios Xerais. Queremos agradecer, obviamente, a Xerais esta oportunidade que nos dan de poder estar aquí hoxe. Imos vos tocar dúas pezas, ao dixestes. A primeira é o Pateado de Trasmonte, que eu quería vos facer ver que ten como curiosidade que o tocamos con pratos e con dedais. Isto é para demostrar como o cantar estaba tan profundamente unido á vida das nosas mulleres que non precisaban tampouco nin sequera dunha pandeireta para botarse a cantar na súa casa. Botaban man do que tiñan por ali, non? E a segunda peza é unha muiñeira, tocámola con pandeireta. Recordade que a muiñeira é o ritmo quizáis que máis se identifica coa nosa tradición, non? A propia Rosalía usou este ritmo en moitos dos seus poemas, non? Has de cantar, meniña gaiteira, se vos fixades, un ritmo de muiñeira. Nada máis, moitísimas grazas a todos, somos a Adonairare, bodas, bautizos, comunións e premios Xerais a partir de agora tamén o imos dicir. Moitas grazas.
vos vai o pateado, ai vos vai o pateado, se o queredes, queredes, se non queredes, deixalo. Se o queredes, queredes, se non queredes, deixalo. Se te dan chocolate, toma o Lola, que reiña de España tamén o toma, tamén o toma, tamén o toma. Se te dan chocolate, toma o Lola. O maneo pateado non o poden aprender, que me quedara na casa moito labor por facer. Que me quedara na casa moito labor por facer. Ven bailar Carmiña, el máis traio neno que non son seu pai, axudei a facelo, axudei a facelo, axudei a facelo. Ven bailar Carmiña, el máis traio neno. O tocalo pateado, gañei unha chaquetiña e máis un pano de seda que me deu miña madriña. E máis un pano de seda que me deu miña madriña. E vaite dai, xa podes marchar, mais na miña vida se volvo a falar, se volvo a falar, se volvo a falar. E vaite dai, xa podes marchar. Manueliño meu amore, Manueliño meu amore, se estudaras para cura era lo meu confesore. Ai ala, ai ala, ai ala, ai ala, ala. Rompiche la saya, non me remendaches por culpa da saya, tunda que levaches, tunda que levaches, tunda que levaches. Rompiche la saya, non a remendaches. Entra no baile a bailare, entra no baile a bailare, despois non vayas dicindo que non te quere tocar. Ai ala, ai ala, ai ala, ai ala, ala. Rompiche la saya, non a remendaches por culpa da saya, tunda que levaches, tunda que levaches, tunda que levaches. Rompiche la saya, non a remendaches. Polo mar abaixo valle un barquiño de papeles, tente María non callas, agarrate o Manuele. Ai ala, ai ala, ai ala, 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 ala. Rompiche la saya, non a remendaches por culpa da saya, tunda que levaches, tunda que levaches, tunda que levaches. Rompiche la saya, non a remendaches. Moitas grazas a Dona Irare por poñer a banda sonora a este fin de festa que realmente
e a entrega dos premios Xerais, o premio Jules Verne e o premio Merlín. Moitísimas grazas ás 3 persoas que escribiron esas historias que conquistaron inicialmente a 15 lectores e lectoras e agora xa están conquistando a moitos máis porque xa hai semanas que están nas librerías e seguro que virán moitos máis lectores. Grazas a todos os que estades aquí que vos dedicades a escribir para que os demais sexamos si mellores grazas a ler coas vosas historias. E grazas a Xerais por convidarme de novo a festexar a literatura. Agora, todas as persoas que formaron parte dos xurados, por favor que se acheguen xunto co equipo de Xerais e as dúas gañadoras e Andrea Maceiras en Alma para a foto final e os demais podedes ir saindo á terraza que Xerais encargou este día para que o cóctel o poidamos compartir na terraza. Grazas a todos e a todas.